Escola Oficial de Idiomas do Barco e hoxe hoxe queren eliminar o francés, mañá podería ser tamén o inglés. Se permitimos que se continúen suprimindo servizos no noso territorio tan esenciais como a formación en idiomas, estaremos contribuindo directamente a limitar o futuro da viabilidade das empresas louxeiras. O maior sustento económico desta comarca é un dos máis destacados da provincia e o futuro profesional dos nosos veciños e veciñas, reducindo as súas capacidades e acentuando a desigualdade educativa, abrindo a porta a posible supresión de outras prestacións xa consolidadas na nosa vida, como é o caso que nos atinxe. É inadmisible que os servizos educativos se midan única e exclusivamente pola súa viabilidade económica, que neste caso particular non atopa justificación pola asunción de todos os gastos do seu funcionamento por parte do IES, Lauro Olmo. Un total de 15 estudantes matriculados este curso e un profesor que imparte o idioma, consideramos que o custo para a Consellería é mínimo, comparado con outras ofertas educativas de ensinos oficiais que con inferior número de matriculados e asistencia de dobre profesorado pola proporción do alumnado non se cuestiona o seu funcionamento. A nosa teima pola defensa dos servizos acadados despois de anos de loita non pode deterse. O noso territorio, históricamente discriminado e afastado dos servizos máis esenciais, pelexa por un equilibrio constantemente amenazado pola falta de vontade política no apoio ao rural, con decisións que non fan máis que contribuir a ese illamento. Por todo o anteriormente exposto, mediante a presente declaración institucional, o Concello do Barco expresa a súa firme determinación na defensa da permanencia da ensinanza de lingua francesa ou calquera outra que se imparta na sección da Escola Oficial de Idiomas do Barco, que garanta a prosperidade das nosas empresas e o crecemento formativo e profesional do alumnado en prol do desenvolvemento da educación e da cultura. Desta declaración institucional